Saúdos, benvidos. Acompáñanos hoxe Manuel Araujo, socio fundador da Asociación Arteficial, e con el imos a falar dunha cita que temos en breve, 4 e 5 de setembro. Benvido, Manuel. Hola, moi ben. 20 anos que se cumplen do Festival Arteficial. Estás aí desde o principio. Esta edición é moi especial. É moi especial e a verdade é que acollemos con moitísima ilusión, levamos todo o ano facendo moitas actividades para facer un pouco de ruído de todo o que está sucedendo, do que acontece e non é pouco, 20 anos dan para moito. Con que filosofía nacía o festival, amparado nesa asociación? Pois é unha moi boa pregunta porque realmente naceu como un festival. A idea, xuntamos un grupo de mozas e mozos daquela época que moitos marcháramos fora, volvemos e, viramos moitas cousas, moitos estilos musicais, moitas tendencias. Nos gustaba moito o arte contemporáneo, todo vinculado ao arte contemporáneo, e quisimos crear un festival na nosa vila, no noso pobo, que tamén ben o merecía, non? Tiña moitísima actividade cultural, como sabedes, é unha vila chea de accións de actividades culturais como colectivos, dinamización por todos os lados, pero, queríamos algo máis alternativo, non? E así naceu o festival como un festival alternativo, e logo, ano tras ano, foi madurando a idea, fomos aprendendo moitísimas cousas, porque eu sempre digo que Artificial é escola casi de creatividade, para todas e todos nosos que estamos aí dentro, e de experimentación sobre todo, e foi evolucionando a un proxecto que xa non é só un festival, sino moitas accións ao longo do ano, e o festival xa tampouco é só un festival, porque está todo aí con fíos, todo moi ben hilado para que salga un evento de xestión cultural o máis completo posible. Este ano hai 2 días clave que son o 4 e o 5 de setembro, pero a actividade comezou xa moito antes. Si, houve un antes que era presentacións en diferentes cidades. Como sabedes, tamén nos sempre establecemos moitas sinerxías con diferentes colectivos, asociacións, asentes culturais de Galicia, sí, pero tamén de Portugal, moitas conexións aí. O que sí que fixemos este ano foi un pouco presentacións tamén en diferentes cidades, aproveitando tamén esas influencias ou esos colectivos cos que colaboramos normalmente, non? Entón, en Lugo fixemos unha presentación na Sala Clavizámbalo da man da Seara, que é unha produtora galega, con artistas todas galegas, tamén de Facela, que é un festival que se fai en Lugo, cun colectivo tamén moi, que empezou con Manós, non? Logo, en Surfing de Lérez en Pontevedra, porque considerábamos que tamén era un festival de pequeno formato que se foi expandindo e que xa chega a moitos públicos, pero sigue mantendo esa esencia. Logo tamén na Ribeira Sacra, en a Baía da Cova, nunha adega tamén familiar e con xente nova, que oposta tamén polo contemporáneo e sempre de vista esas tradicións, esa identidade que temos aquí en Galicia. Despois tamén, por suposto, na cidade, sempre nos apoiou o Café Portugal aquí en Ourense, e xa temos feito moitas cousas ali. Este ano tamén quixemos facer algo no Secret Beach, que é un estudo de tatuaxes que é aquí da cidade, no Ourense, que sempre estivo tamén acompañándonos, ou en la Café Cultural del Pueblo, aí fixemos varias accións. Creo que non se me esquece nada, pero así con bandas francesas, bandas locais, bandas de fora tamén da comunidade autónoma. Tratamos de pechar algún círculo, con unha banda local que tuvo proxectos xa desde que empezou a tocar con nós no 5º aniversario, creo que máis ou menos. Logo transformou o seu proxecto noutro novo proxecto, acababa de sacar un disco e pensamos en incluíla na presentación. Unha banda como Temple, que xa tocara no Artificial tamén en 2011, e a recuperamos, veñen desde Madrid con un novo proxecto que era de Lobos, e tocaron con esta banda local, que tocaran ese mesmo ano xuntas, entón aí, que quixemos pechar, como digo, ese círculo e facer esas presentacións, aparte de ir xa dando un pouco de visibilidade, de publicidade ao festival, tamén aí establecendo esas sinerxías con xente coa que estivemos colaborando estes anos. Si unha vez que se pecha a edición dun festival chega o momento de reflexionar un pouco, pois cada un de camiñamos, onde temos que mellorar, nesta edición con máis sentido todavía, non? Que reflexión podemos facer, aínda que todavía nos quedan eses 2 días de festa en Ribadavia? A ver, hai moitas reflexións ao longo da vida do noso colectivo, porque é un colectivo vivo que está en proceso continuo de transformación e de evolución e de adaptación.
resistencia e de resiliencia, porque pasaron un COVID polo medio e nós nunca deixamos de facelo. Incluso nacemos como un proxecto que quería facer un festival de grande formato, logo pensamos que non tiña ningún sentido para nós, non noso contexto, que isto fora así, entonces contextualizamos e pasamos de espazos como pistas de fútbol ou de baloncesto ao conxunto histórico de Ribadavia para revalorizar ese espazo, non? E realmente visibilizar o que realmente ten o noso territorio, que é patrimonio natural, artístico, arquitectónico incluso, non? E entón aí estamos, aí foi onde atopamos a nosa identidade. Logo tamén evolucionamos na programación, non? É un proxecto moi complexo, no que se ten en conta que haya un mínimo de bandas que toquen en galego, que canten en galego, que haya presentas tamén de artistas portuguesas e portugueses, temos un componente internacional pero tamén transnacional, non bebemos moito desa cultura de Portugal. Hai moitas aprendizaxes e moita evolución. Que se pode mellorar? Seguramente todo. Nós estamos en proceso constante. É un colectivo que o que fai acoller a xente, non? Como che comentaba antes, un poquinho son o único fundador da asociación, isto está continuamente renovándose, agora mesmo hai moitas persoas que están aí activadas e aportando novas ideas, e isto é o esencial, non? Isto que fai que realmente a programación da artificial sea tan interesante e tan singular, que acollemos as aportacións de todas as persoas que se achegan ao colectivo, que abrazan o colectivo e que logo queren continuar aí, non? Entón, sí que hai un proceso inicial de vivir o festival, de vivir as actividades que se fan ao longo do ano, empaparse un pouco de toda dese ambiente, non? E logo hai unhas aportacións que quedan aí e que deixan esa pegada de cada un de nós, e a verdade é que, bueno, a veces incluso hai cosas que se van, digamos, se van relevando, van se relevando, non? Hai unhas cosas que deixan de estar para dar lugar a outras que van evolucionando, pero sempre queda pegada desas persoas que foron parte do colectivo. E do que máis orgulloso estamos é diso, de que é un colectivo en constante renovación, non? De persoas que van vindo e que van facendo ese relevo xeracional tan importante para o asociacionismo que hoxe en día é tan complexo, non? Cos tempos tan rápidos que nos toca vivir. Un relevo xeracional que garante que se manteña con vida un festival e unha filosofía, non? Pero que ao mesmo tempo vaya medrando de algunha maneira e que vaya incluindo cambios tamén. Totalmente. A ver, facer un festival no rural de interior, un pobo de menos de 3.000 habitantes como Ribadavia, non é sinxelo. É unha aposta complexa. É unha aposta complexa, non? Con unhas infraestructuras que son o que son, que é unha vila fermosísima, pero que ten unhas limitacións, non? A nivel... Entón, nos tiñamos que contextualizar e apoiarnos nesa parte, non? Pero, bueno, a verdade é que facemos milagres ao ano tras ano con a programación que, de feito, tamén se afasta un pouco deses circuitos máis, pois igual, digamos, que se programan festivais con unha programación moi similar en moitos lugares. Nos, se vos fixades na nosa programación, no line-up, nos artistas que veñen, non hai ningún artista que probablemente se vira en Galiza en ningún festival este ano, ou poucos, ou algún deles, pero moi poucos. Entón, verás un espectáculo único, que probablemente se repetirá en anos posteriores, ou verás en festivais, que é o que nos suele pasar. Programamos cousas que logo o ano que ven están en moitísimos festivais e están moito máis caros, os artistas con cachés máis elevados. Nós somos un festival gratuito, nunha vila, con un contexto, nun espazo fermosísimo, e, bueno, programamos ata dentro dunha igrexa desacralizada e, bueno, unha igrexa que non ten uso, máis que para actividades sociocomunitarias. Programamos nun entorno que é o entorno da Praza de Busán e a Madalena, con esos soportais, con todo ese simbolismo, e a verdade é que estamos orgullosísimos do que facemos, non? Hai presenza de femenina, que de protagonismo tamén igualdade, o sea, que hai unha programación igualitaria, non? De tanto homes como mulleres que teñan presenza na programación, hai moitos artistas de proximidade, se mantén cousas tan tradicionais e tan identitarias como o desfile dos cabezudiños, lle chamamos, e cabezudiñas, e a Don Pedro Doñana, non? Que son esas figuras que pasan
pasean e desfilan a primeira hora da mañán acompañados da música do corpo de baile danza de música tradicional de Eiriños, da Arnolla, non? Se mantén esa parte inicial do programa máis familiar, logo hai artistas de todo tipo, non? Hai unha programación ecléctica con bandas que fan desde música máis folclórica ou tradicional a rock, alternativo, pop, hai moitísimas variantes, non? Artistas de diferentes puntos incluso do mundo, non só de Galicia e de Portugal ou de outras comunidades autónomas, sino que tamén artistas que veñen de outros lugares. E a verdade é que, bueno, pois é un festival con tamén unha zona da gastronómica que ten comida, o sea, é unha zona con aposta de kilómetro cero, non? Da Parra polo local, aposta polo local, hai unha hamburguesería que é de Francelos, que é a Parra, non? Que está aí con nós todos os anos, temos pulpeira, por suposto, temos unha oferta tamén un pouco gastronómica variada para todos os públicos tamén, e, bueno, que atende as diferentes necesidades. Digamos que temos en conta eso, todos os aspectos un pouco que fan que todas as persoas podan disfrutar e que sea un proxecto accesible a todos os públicos, independentemente da súa capacidade adquisitiva ou de outros aspectos máis complexos. E a verdade é que funciona e esperemos que siga vivindo longa vida para a artificial durante moitos anos. De momento vémonos o 4 e o 5 en Ribadavia. Parabéns por conseguir que non perda a identidade que tiña o festival, porque é certo que é difícil non querer ir un pouco máis arriba cando ves que todos os festivais que te rodean van tendendo a medrar de outra maneira, iso tamén aboca un pouco a que sean modelos moi repetitivos. E moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí. E convidamos o público a que o 4 e o 5 de setembro se cheguen ata Ribadavia. Gracias a vos por escoitarnos, por publicitarnos, por darnos esta visibilidade. A todos vostedes xa saben, anoten o plan, botenlle un ollo á web, vexan o programa e apúntense. Moitas grazas por estar aí, un día máis.